Pasamos pola consulta antes de Campos e Crespo. E logo xa empezan os recantos. A ver, que pasa o seguinte, veña. Aunque parezca mentira, me pongo colorada cuando me miras. Moi buenas, doctor Bellín. Pero, Jesús bendito, pero como ven usted, Dios mío querido. Mire, pai, como veño. Séntese. Veño que boto lume. Non boto lume porque a xunta non deixa queimar, que hai moita sequía, se non botaba. Ai, Jesús, pero como ven que a cara así toda chea de gra. Xa ve. Usted, simple vista, ten varicela. Bueno, Sí. carallo, chaparrachá. Que varizuela? Varicela? Voulle dar a voste varizuela. Non ve que son picaduras? Home, claro, sí, home, ten razón, claro, picadura. Eso había ser se cadra de noite, había picar algún insecto enquanto estaba dormindo, pode ser. Deso. Insecto. Usted sí que é insecto. Pero usted que estudiou, hombre. Non ve que son picaduras de formigas? Ten razón, sí, señor, picaduras de formigas, sí, home. Ten boa habilidade. E digo, como fixo, meteu a cabeza no formigueiro, porque foi vir así, Dios mío. Home, claro que metimos nun formigeiro. O que pensa que viña así de fábrica? Non, home, pero pregunto, porque tú traes esa pinta. Voulle contar como me pasou, non é de creer. Non, pues, a ver. Tanta sequía hai que xa casa Ai, non pero- chega a gota d'auga ali á fonte da Calexa, non sabe? E onte a mañá jarrei unha fouza máis un sacho e fun limpar a presa que vende pena negra, non sabe? Ordea, Sí. foi traballar usted? Sí. Ai, pois teña cuidado que non sei se morrerá, Usted traballar... Bueno, chaparrachá. Eu sempre lle fui moi traballador. No alambre, sí, claro. Pasa que agora non traballo porque como estou jubilado teño medo que me saquen a paja. Home, claro, sí. No, Pero normal. casa que fun para limpar, iba moito calor. E sentei-me a descansar algo ali nun torroeiro. Fixo ben, claro. Debeu-me pejar o sono. Usted ben sabe que ali está cheo de formigueiros. Quedei dormido, meteronseme polo pantalón arriba, meu amigo. Bueno, por Dios. Pensei, cierto que me comían, Pero morderonme morderonme hasta nos 3.000 reais. Ai, nos 3.000 reais. Claro. Iballe dicir nos collóns, pero como estamos na tele non se pode dicir, Ah, que entende? de collón, pero usted é un animaliño. Como Claro. días na televisión, señor Isabel? É igual que isto depois corta, non, home? Vai que van cortar que está en directo. Home, non ve que son as 12 menos cuarto, está en directo. Pero usted... Carallo, é directo. Home, claro que é directo, señor Isabel. Perdone, señor, foi sin querer. No, pero, foi foi sin querer. cachondeo que me morderon. Que animal é? Por todo o Que corpo. fai? Que lei? Co- No, con- que fai? Pero... Mire, Suba os pantalóns, home, suba os pantalóns. Quere que lle enseñe Suba máis? os pantalóns, home, faga o favor. miren pa aí como estou. Xa vexame, pero suba os pantalóns. Todo home. o corpo, Faga o favor aí, Dios mío. Todo o corpo así, Home, va, por Dios. Estamos asustando a xente toda, Dios mío. Home, moderes un pouco, home. Eu é pa que vexa o que teño, ou. Xa vexo, que non ten a sentido Claro. usted, que non ten. Bueno, é que tamén usted non sei como fai, pero que non lle pasa a usted, non lle pasa a ninguén, Si, home, tamén yo digo eu, Tamén yo digo eu, non fai falta. Últimamente pásame a min todo a mal. Pasa yo todo mal, non así. Indei caer nunha depresión. Sí, non, esa era boa. Usted non cae nunha depresión ni que lle cinque, mire ben o que lle digo. Que non ten unha depresión. Deixes de lerias e... A ver que hai pa isto, porque senón... Que empanada. Bueno, por mire, non se preocupe, teño unha pomada moi boa, doulle a pomada, esa bota llama mañá e noite, untama ben nos granos, esta pomada vai moi ben e xa verá como lle pasa, vale? E se fai o favor e... Dígame, a ver. Hame de dar tamén uns guantes deses que ten usted deses de lápiz. Como? Guantes de qué? Deses que ten usted de lápiz, Que guantes de lápiz? Deses que pon usted cando me quere meter un dedo no cu, carallo. Carajo, señor Risardo. Destes. Deses, home, De deses. lates. Bueno, látigo, deses, Guantes de lates. deses. Ya me si non é... Por favor. Eu digo, se non é moito preguntar. E logo os guantes, pa que lle son? Bueno, carallo, chaparrachá. Pa que van ser? Son para maus, carallo. Home, claro, pero non nos vai poñer nos pés. E digo pa que os vai usar, home. Bo, non son pa usar, home. Son pa tirar logo. Non. É que, non ve, rascome moito e poñome en carne viva. E vou poñer de eso a ver se así non me manco tanto. Rázome todo, Ten razón, ainda discurriu algo, ainda discurriu. Bueno, pero nada, mire, tame, llevan os guantes. E vai a pomadiña, O do sonido acaba co rasqueta. a pomadiña poña aquí. Esta vai moi ben, Sí, Calmatrón. calatrón. Calatrón é usted que é Calatrón. Calmatrón. Calmatrón. Hai que mirar esos oídos. Bueno, pues Bote a ver. má mañá de tarde e xa verá como lle boa, vale? A ver se me boa, Sí, a ver se lle boa, llevan conocimiento tamén algo. mírame logo a ver canto lle debo logo que ya vou botar. Ah, bueno, pues espera aí, logo vamos a mirar, vamos a ver son lle senda consulta. 50 dos guantes, 43 da pomada, máis iba a estar. 200 euros, señor La Lisardo. madre que lo vamos. parió. Máis ou menos. Usted non baixa o precio nin coa crisis, A ver, Dios. queixase máis con a parida tamén, Dios mío. Así lle sirvan Sempre queixándose. pa medicinas, coño. Me la ten. Que carajo me dá aquí? Que é isto? Por Dios. Rillaron as formigas, coño.
Ya no es por mí. Ay, la madre que las parió comen estos cartos. No, pero a mí esto sí no me vale para nada, ¿eh? Eso non se preocupe que eso levo yo ao banco e ali dan os novos, Non home. va a andar no banco esto, hombre, esto non vale para nada, me pero usted. Pois, mire, chega yo tempo pejeos con cinta aislante. Ala. Cago en la ma... Véngame por aí adiante. Carallo. Vas fino, Sí. Non lle dá pagado, Oye, vostede, botar a Lisandro. fumada que se non Teña vai cuidado a coas que ben se formigas. compre. Ala. Vaya fumigando por aí. Suerte, neno. Bueno, veña.